As parcelas agrícolas da parroquia boirense de Nine contan xa cos seus camiños de acceso mellorados. A actuación de máis de 60.000 euros constituíu a remodelación do firme e recollida de pluviais logo da queixa de varios veciños. O Concello de Boiro culmina as obras de mellora dun camiño de acceso a parcelas agrícolas no lugar de Nine. A actuación requeriu dun investimento de máis de 60.000 euros logo do requerimento dos veciños da zona. As fortes choivas provocaban con frecuencia problemas de anegamentos para os habitantes de Nine, polo que dende o Concello se decidiu mellorar o firme e a recollida de pluviais. Fomos advertidos no seu día por parte dos veciños de que como consecuencia das obras que se viñan executando en este lugar, bueno, pues había un problema, había xurcido un problema de pluviales que lle estaba afectando aos veciños porque lle estaba entrando agua de chuvia cando chovía moito nas súas parcelas, incluso en algunha vivenda, non? E nós o que quixemos con esta actuación foi un pouco solucionar ese problema que os veciños nos viñan dando. Para eso, o que se instalou foi unha tubería de pluviales en máis de 375 metros lineais, vale, con unha sección de 400 milímetros de diámetro, e colocáronse tamén 14 rejillas. A actuación contou cun orzamento de 61.200 euros que dende o Concello se espera solucione definitivamente os problemas neste lugar. Está ben rematada, está cumplindo co fin para o que planteamos esta solución. Estamos moi contentos, o aglomerado da obra que supón uns 400 metros lineais de actuación pois foi casi máis de 1.800 metros cuadrados de aglomerado e, bueno, unha obra que ten un importe total de máis de 60.000 euros e que, bueno, esperemos que axude a solucionar os problemas que, como digo, nos foron trasladados por parte da veciñanza en este punto e que conseguimos solucionalos definitivamente. A Axencia Galega de Desenvolvemento Rural e o Fondo Europeo Agrícola de Desenvolvemento Rural foron as dúas partes financiadoras do proxecto. Unha actuación que está financiada pola Axencia Galega de Desenvolvemento Rural dentro do marco de mellora de camiños municipais de acceso ás parcelas agrícolas para o ano 24-25 e que está confinanciado polo Fondo Europeo Agrícola de Desenvolvemento Rural FEADER, non? Bueno, como dicía antes, é un núcleo de población onde non só estuvemos facendo esa actuación e a Diputación estuvo facendo esa gran actuación, sino tamén varios asfaltados e cambios luminares que estuvemos facendo e lle demos un bulo e un cambio grande este núcleo de población do lugar de Nine. Agora o Concello de Boiro pensa xa en rematar a mellora do firme desa pista ao completo, para que só faltan uns poucos metros. Afirma o concelleiro de obras que se realizará, pero en vindeiras anualidades. Proxecto que tiña que finalizar tal como está executado e que non ten máis actuacións. Ben é certo que esta estrada sí que necesita de máis actuación para continuar o trazado que ten a mesma hasta o seu final, pero bueno, será motivo de actuación en outras anualidades. En esta ocasión o proxecto que se realizou era para solucionar os problemas que tiña o firme evidentes polo paso dos anos, pero tamén para solucionar o problema puntual que os veciños viñan comentando que se estaba producindo polo motivo da presencia de máis agua pluvial da que antes viñan recibindo. Casi prácticamente o vial, queda un tramiño pequeno. Este é o tramo onde hai máis vivendas, o seguinte tramo que queda pendiente, xa é un tramo máis rural, sin apenas vivendas, e creo que o que dice o tenente alcalde é que nas próximas anualidades intentaremos acometer ese pequeno tramo que queda.